Por que en galego? Esta é unha cuestión que xa me teñen plantexado algunha vez acerca desta canle de YouTube. Pois, en Veterinaria de Familia imos ter un vídeo cun contido un pouco máis persoal. No canle daqueles que sentimos que os nosos bichiños son tan importantes que forman parte da nosa familia, imos vos contar por que facemos estes contidos en galego. Gustaríame que pagamos unha reflexión colectiva acerca de que queremos ser. Como colectividade, todos nos reflexamos en diferentes identidades, como sentímonos parte dunha determinadas comunidades. E a comunidade idiomática é, sin dúbida, unha das máis importantes. É a xente coa que te podes entender falando de maneira directa e espontánea. E aquí temos que pensar si queremos ser realmente o que vimos sendo dende o reino suevo, dende que a Galaequia deixou de ser unha provincia romana para ser unha entidade independente, porque dende aquela eu creo que un galego é unha cousa identificable e en gran parte veu sendo un componente dunha comunidade que se comunicaba entre sí utilizando o idioma galego. Pensade en León. O Reino de León ten un bagaxe histórico e cultural moi importante. Se nos remontamos a 150 anos atrás, probablemente tiña unha entidade tan relevante como a de Galicia. Tamén tiña a súa lingua, o astur leonés, e tamén tiña unha entidade política histórica e un legado cultural significativo. Sin embargo, hoxe está absolutamente desdibuixado. Temos que pensar se queremos, como colectivo, seguir sendo unha entidade significativa. Se queremos que a creación en galego sexa arte e non se quede únicamente en artesanía. A partir de aí, eu creo que tamén hai un problema social en canto a que falamos de que temos dous idiomas oficiais, pero ti podes vivir en Galiza expresándote en castelán, podelo facer con perfecta naturalidade. Prácticamente todo o mundo che vai corresponder en castelán e ademais vaiche parecer mal se unha administración che contesta en galego e vaiche parecer mal se unha persoa polo que sexa te atende en galego. Vaiche parecer que che fai un feo. Sin embargo, ao revés, parece que non. Quero decir, vivir en galego, en cambio, existe unha postura incómoda onde o habitual é que unha maioría da xente, incluso xente que lle notas que son galegofalantes, pois nun contexto máis formal che van falar en castelán. Isto é un problema de liberdade colectiva, en donde se está antepoñendo unha liberdade individual a unha liberdade colectiva. Se queremos que o galego sexa un idioma que verdadeiramente podamos chamar oficial, ten que suceder que te poidas desempeñar en galego con normalidade, e iso non sucede. A terceira cuestión que me gustaría anotar é que das linguas oficiais que hai en España, a única que sirve para algo é o galego. Porque o galego, unha vez que traballas un pouquiño a barreira fonética, unha persoa con bo nivel de galego ten moi fácil acceso ao portugués. É verdade que o idioma castelán é o segundo idioma máis falado do mundo, 600 millóns de falantes, tal, pero que o portugués ten 300. Tamén é un dos idiomas máis falados do mundo. E o lóxico, para min, creo, sería que Galicia fixese de nexo entre todo ese mundo que fala castelán e todo ese mundo que fala galego. Porque témonos os dous na man. Entón, non se trata de facerse reintegracionista necesariamente, pero sí de mirar hacia todo este mundo que fala portugués, porque temos un potencial de dar e recibir cultura, de dar e recibir economía, de dar e recibir turismo, que é impresionante. Quero decir, paréceme chocante que con mercado potencial impresionante que é o Brasil non nos estemos machacando con que teñen un destino en Europa onde está a Catedral de Santiago e o Camiño e todo isto, onde poden vir con unha barreira idiomática mínima. A partir de aí, eu sei que todo isto é opinable, que hai quen opina que os idiomas non nos hai que protexer e que hai idiomas de primeira e de segunda. A este respecto, gustaríame lembrar
que o castelán é un idioma de primeira en moitos países de segunda e un idioma de segunda nun único país de primeira, que en Estados Unidos. Os que din que no ano 2050 vai haber 100 millóns de falantes de castelán en Estados Unidos, no, hijo, no. A ver, pero se Trump acaba de quitar a versión en castelán das web que dependen da administración súa. No, señor. O sea, se as administracións despotencian un idioma, se siente, pero ese idioma ten un problema serio. De feito, o único idioma de raíz latina, sacando o francés, que bueno, que nas súas excolonias ten unha posición dominante, que creo que no futuro vai a ter unha posición dominante, eu creo que o único país que vai ocupar unha posición dominante vai ser Brasil. Porque non hai ningunha nación falante de castelán que habexa ser capaz de tomar unha posición predominante. México é un gran país, pero está moi á sombra de Estados Unidos. Así que eu, que queres que che diga? Apostando polo galego, creo que sigo apostando por un gabalo ganador.